Unha árbore na parte alta dun monte, visualmente tan próxima ao mar que as ondas poderían bater nela igual que contra a proa dun transatlántico. Surca as augas sen necesidade de alonxarse moito, pois vive da proximidade, aínda que as súas ramas estean sempre pendentes do que pasa no exterior. Isto é a Coruña, e acabamos de chegar á Árbore da Beira. Neste establecemento a percepción sensorial da natureza resulta extrema e comparte escenario cun interior que se construe arredor dunha cociña de 300 metros cadrados, tan aberta en todo o que se refire a pálpitos e sensacións, como esa mesma natureza. Isto é un local moi atractivo, que cambia como o mar, non? Que temos aí atrás, que é espectacular, pois o mismo lle pasa a este restaurante. É un sitio moi cambiante, sempre basado en esa gastronomía de pescados, mariscos. Non podíamos poñer outro produto que non fora ese. Árbore non é mastro nin pao, nin ramas soltas nin raíces solitarias, tampouco son follas espalladas. Árbore é moito máis que iso, é unha unidade de moitas cousas e a súa fotosíntese é por obriga necesaria o resultado dun traballo en equipo. O primeiro ano foi unha cousa agotadora, non nos entraba nadie pola porta. Entón, estas cosas hai que contalas tamén, non é que empezamos de maravilla, non... Non. Isto foi unha realidade do que pasou no primeiro ano de Árbore en San Andrés. A partir de que nos dan a estrela, temos unha visibilidade enorme, gastronómicamente falando. O que facemos é encher día tras día, tras día, tras día, tras día, e hasta que chegamos ao Monte de San Pedro, que foi tocar o ceo, non? Comenzamos o menú cunha serie de entrantes que vannos sorprender. Temos aquí uns chicharróns a maneira do chef. Parece manteiga. Asemella a manteiga este chicharrón porque desfaise na boca cunhas texturas. Vou continuar cun pepinillo encurtido. Leva queixo galego, ben curado. É unha combinación boísima. Empezamos moi ben porque estes entrantes son agasallos do produto da nosa terra. Todos sorprenden, todos parecen, pero non son, e logo en boca son maravilla. Nos platos encontras mariscos, encontras pescados, ¿no? Todo da lonxa de aquí da Coruña, esas verduras que temos nesta Galicia tan maravillosa, as carnes que non poden faltar, non? O porco. É un pouco esa a filosofía de Árbore, non? Sencillez, guisos, cuchara e produto de todo o que se poda ver por esta ventana é o que queremos cociñar. You want me to be your mother, but you know I'm too young, too young. Este é un pan de millo con pasas. Bueno, imos a empezar o menú con un poquinho de xurel marinado, unha crema de queixo e foie, uvas, palomitas e un helado de fresa, cereza e cereixo. Gracias. Don't matter the love I feel. It's time to show and prove. Bueno, imos co segundo prato de menú, unhas ameixas simplemente abertas ao vapor, muselina picante, café e percebes, e pa despois un guiso de lentejas con bacalao. Mirade, pintaza. Tell me what do you need? Este prato é indescriptible, porque leva unha espuma de bacallao. Continuamos con un dos platos máis típicos de Árbore. Foie, recheo e cubierto de cereixa e base un bizcoito de albahaca. O único plato que todavía non dimos quitado da carta, que é a cereixa que caeu do árbore. Eu creo que saiu os 2 meses de abrir Árbore da Beira e todavía sigue con nós. Non ten nin pescado
ni marisco, ni leches. Noraboa, non o quitedes nunca. Normal que sexa emblemático. Continuamos con un mollete de pan que facemos no forno de vapor. Está recheo de carne de galo de Celta e acompañado dun guiso de gambas, minchas e cigalas. E como dixo o chef, en Galicia hai produto, produto, produto. Por iso, este prato é un mar e montaña. Este tema é o manifesto, un emblema para que poida seguir o resto, un sistema super chauvinista. Din que a beleza está nas cousas sinxelas. E aquí temos unha cousa tan sinxela como unha pataca galega aromatizada con trufa e con trufa rallada. Así que mirade a textura, é como espumosa. Mirade as burbullas que fai. Con bastón que a tua boa con gorro pesqueiro e mandilón, andando como fraga con paso vacilón, se ves falando que estrapos ou Un aire de pataca, pero trufado, pero con a sensación gustosa na boca da crema. Continuamos neste caso con un poquinho de peixe, unha ralla confitalla nunha mantequilla de caviar, ben sin cartílago e allo negro. Que aproveite. Este prato dá pena comelo porque vese como un cadro, pura arte. Vos viu nacer onde os povos deixan ver. Temos merluza do celeiro a romana, cunha emulsión de pementos de Padrón Voltar onde a é como comer pementos de Padrón fritos, pero nunha crema enriba dunha merluza. É que é indescritible porque é o típico plato de taberna dos pementos de Padrón e a merluza, pero cunha textura de estrela Michelin. Antes de ir cos platos doces, imos facer unha pequena selección de queixos galegos das distintas denominacións de orixe, tanto de vaca como de cabra. Trouxéronme unha selección de queixos impresionantes, do que destaca este. É un queixo feito en Chantada, aquí ao lado, de vaca Jersey, que é unha vaca ecolóxica. E gañou o Premio Nacional o mellor queixo de España, así que tenemos que probalo, non? chea de vida. E para rematar, temos unha compota de mazá con oporto, yuzu e un xeado de boletus. Alucinante. E rematamos con un postre típico coruñés. Unha 1000 follas, pero esta é especial. Leva vainilla de Tahití e unha crema de chocolate branco. Eu creo que Árbore da Beira non se podía entender sin ser na cidade da Coruña, máis que nada porque eu son coruño. Estamos rodeados da xente que nos quere. Estamos con as costas tan brutais que temos, co mellor produto do mundo. Entonces, eu creo que tiña que ser aquí, que lle déramos a importancia que lle damos, ¿no? a nosa Galicia, sobre todo un coruño como yo, a Coruña, claro. Está claro que o océano le vai moito tempo, e o monte tamén, pero é o nacemento de lugares como Árbore da Beira, o que podería facernos máis conscientes aínda da súa importancia, engadindo valor ao produto e xogando a crear desde o amor pola contorna e a ausencia de conformismo.